Xornada de mobilizacións en defensa da sanidade alertando do incremento das listas de agarda. Na nosa contorna houbo protestas ás portas do Hospital Provincial en Pontevedra, no Hospital do Salnés e no do Barbanza. Reclámanlle á Xunta un incremento do investimento na atención primaria ata cadalo 25% do orzamento do Sergas. Que tal, saudos? A ampliación do IES a Cuistelenis de Caldas xa é unha realidade. Este xoves visitaron o centro para a inauguración o presidente da Xunta e o conselleiro de Educación. Este proxecto supuxo un investimento de case 6 millóns de euros e a obra de ampliación de maior envergadura que se acometeu nun centro educativo de Galicia na actualidade. Valga contará cunha residencia de maiores con 150 prazas. Unha parte delas, aínda sen concretar, serán públicas. O centro construirase nunha parcela de máis de 8.000 metros cadrados. O proxecto contempla tamén unha unidade pioneira para a formación e investigación na recuperación de ictus en colaboración coas universidades galegas. O Concello de Ribeira avanza no seu obxectivo de mellorar a mobilidade a través de infraestructuras como o carril bici de Palmeira. A alcaldesa mantivo un encontro cos afectados para recoller as súas inquedanzas que serán trasladadas á Axencia Galega de Infraestructuras. Conta atrás pro orgullo. O Concello de Noia celebrará o sábado 13 de xuño a Berberechiña Fest. Trátase dunha xornada lúdica e reivindicativa para visibilizar os dereitos do colectivo LGTBIQ+, a través de diversas propostas. Ademais, dentro duns minutos, tamén desvelaremos o cartel deste ano da Ruada das Gotas de Ribadumia. E 90 equipos participarán na sexta edición da Copa Ribadumia. Os partidos da categoría infantil disputaránse os días 12, 13 e 14 deste mes, mentres que os benxamíns competirán os días 19, 20 e 21. O torneo traerá ata Ribadumia combinados de todas as partes de España, pero tamén terá unha destacada presenza internacional. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas en Canal Rías Baixas. Comezamos. Xornada de protestas en defensa da sanidade pública. Xornada de mobilizacións en defensa da sanidade pública alertando do incremento das listas de agarda. Na nosa contorna houbo protestas ás portas do Hospital Provincial en Pontevedra e no Hospital do Salnés. Advirten das demoras na atención primaria e nas consultas especializadas e as consecuencias que isto está a ter no servizo de urxencias. Reclámanlle á Xunta un incremento do investimento na atención primaria ata a cadalo 25% do orzamento do Sergas. Imaxes como estas sucederonse este xoves por toda Galicia. Son convocatorias da plataforma SOS Sanidade Pública para denunciar o incremento das listas de agarda. Na nosa contorna organizaron concentracións ás portas do Hospital do Salnés e tamén en Pontevedra, diante do Hospital Provincial. Na área sanitaria de Pontevedra hai pacientes que como mínimo teñen que esperar unha media de 12-15 días para que lle outorguen unha cita coa médica ou médico de familia. Na nosa área sanitaria, según os datos das mutuas, incrementouse un 40% a firma de contratos de seguros sanitarios privados. Os días de espera para unha cita de enfermería están nunha media de 6-7 días. Advirten tamén das demoras nas consultas especializadas. Tamén nos consta que nesta área sanitaria a espera para que te atenda, por exemplo, en traumatoloxía, é unha media de 10 ou 12 meses e incluso 18 meses nalgúnha outra especialidade. Unha vez que te atenden, decide o especialista que hai que intervir en quirófano, pois outra garda dos outros 6 meses. Como consecuencia, advirten da sobrecarga no servizo de urxencias, ademais de reclamar máis transparencia nas listas de agarda, pídenlle á Xunta que resolva os problemas na atención primaria destinando para ela máis fondos. Inversión do 25% do orzamento total dos Sergas na atención primaria. Os efectos de incrementar o persoal e mellorar a calidade asistencial. As listas de espera non son inevitables, son consecuencia da falta de recursos, da saturación de atención primaria
do mal aproveitamento dos recursos públicos e do interese de desviar os servicios sanitarios privados ás persoas con problemas de saúde. Lembran que a saúde non pode ser tratada como un negocio. Nese sentido, denuncian a cada vez máis habitual derivación de pacientes a centros privados, criticando ademais que o Sergas ofrece aos doentes a posibilidade de operarse nun hospital privado nun prazo máis breve fronte a unha espera maior para unha intervención no público. O Barbanza sumouse ás mobilizacións convocadas en toda Galicia para denunciar a situación das listas de agarda. Dúcias de persoas concentrábanse este xoves ás portas do Hospital Comarcal, onde as esperas para as segundas citas poden chegar a demorarse máis dun ano nalgunhas especialidades. O Barbanza volveuse facer oír sumándose ás concentracións convocadas por SOS Sanidade Pública en toda Galicia, demandando transparencia na xestión das listas de espera. Dende a plataforma Barbanza insisten na necesidade de computar todas as citas, tanto as primeiras como as revisións, para obter unha imaxe aproximada da situación real de certas especialidades, nas que as demoras acheganse mesmo a 2 anos para unha segunda consulta co especialista. As listas de espera que se publican, que insistimos que son as primeiras consultas e as probas diagnósticas que se piden en esas primeiras consultas, as listas de espera que non se publican, que son as revisións e as probas que se piden nas consultas de revisión, que insistimos como colectivo que queremos que esas listas tamén se publiquen, porque para as persoas que xestionan, como non son importantes, xestionan solo pensando no que teñen que publicar. Cando falamos de transparencia e de non ocultar datos, é porque para buscar a solución a un problema, primeiro temos que ter o diagnóstico correcto, e o diagnóstico correcto pasa por saber a realidade, e a realidade é todas as listas de espera, toda a lista de espera que como pacientes sufrimos. Precisamente a situación das listas de agarda foi un dos motivos principais do peche desenvolvido hai algo máis dun mes no Hospital do Barbanza, que concluiu cunha reunión coa xerencia na que se comprometeron diversas medidas para lixeirar algunhas especialidades. Nos dixeron que iban a facer varios cambios a nivel, en algún caso de contratación, esas contrataciones si se fixeron, e en algún outro caso, en canto a autoconcertada, que son consultas de tarde, en algunhas especialidades están facendo, a pesar de que coa folga médica hai moitos servicios que decidiron non facelas. Eu sei que en algunhas especialidades están facendo, e realmente nos pedimos que nos fixeran unha evaluación dentro de 6 meses, non? E, bueno, sabemos que en algunhas cousas están facendo cambios, en outras non o sabemos, pero bueno, sí que hai algunha contratación nova, algún cambio, pero en outras creemos que en algunhas especialidades non se están facendo esos cambios que nos dixeron. En canto á rehabilitación, sí que se comprou o ecógrafo para intentar agilizar as consultas, pero a consulta esta específica de AME para tratar patoloxías musculoesqueléticas en conxunto, rehabilitación con traumatoloxía, ainda non está en marcha, algunha cousiña está, outra non. Ainda así, dende a plataforma darán unha marxe de 6 meses, tal e como acordaron na reunión, para avaliar o impacto real destas medidas. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. A ampliación do IES Aquis Celenis de Caldas xa é unha realidade. Este xoves visitaron o centro para a inauguración o presidente da Xunta e o conselleiro de Educación. Este proxecto supuxo un investimento de case 6 millóns de euros e a obra de ampliación de maior envergadura que se acomete actualmente nun centro educativo en Galicia. Segundo explicaron Alfonso Rueda e Román Rodríguez, a modernización deste edificio, que conta con case 40 anos de antigüidade, era unha prioridade absoluta para a Xunta, non só para incrementar o número de prazas e dar máis oportunidades á mocidade, senón para garantir un espazo cómodo, seguro e eficiente. Así, os traballos supuxeron ampliar en 2.000 metros cadrados a superficie e favoreceron a creación de 34 aulas novas e a adaptación do centro ás recomendacións de espazos flexibles e polivalentes maiores. Así mesmo, construíronse un novo ximnasio e vestiarios, acometeuse o cambio de 3.000 metros cadrados de coberta, case 300 carpinterías, máis de 1.000 luminarias que foron sustituídas por LED,
2010 e establecéronse máis de 4.200 metros cadrados de falso teito acústico, todo co obxectivo de gañar en eficiencia enerxética. Esta intervención insírese no plan de nova arquitectura pedagóxica da Xunta. Un centro de aproximadamente 40 anos, nos decía a directora, un centro que ao estar moi perto do río, pois tiña unha situación de confort para o alumnado e para o profesorado difícil, e con estas intervencións que presentou a subdirectora de obras da Consellería, creo que se gana en confort, se gana en habitabilidade, se gana en espacios, pero se gana sobre todo tamén en posibilidades educativas para o futuro. Aquí temos neste momento en torno a 400 alumnos, tanto en ESO como en bachillerato, e hai unha reclamación que creo que xa está encima da mesa e que estamos traballando e que queremos impulsar, e é que neste centro, cos espacios novos, podamos a futuro impartir formación profesional. Valga contará cunha residencia de maiores con 150 prazas. Unha parte delas, aínda sen concretar, serán públicas. O centro construirase nunha parcela de máis de 8.000 metros cadrados. O proxecto contempla tamén unha unidade pioneira para a formación e investigación na recuperación de ictus en colaboración coas universidades galegas. Nesta parcela do lugar da Gándara vaise construir a primeira residencia de persoas maiores coa que contará Valga. Creo que na miña cara debe de notárseme a alegría que é este novo paso que é unha residencia para maiores, como ben dixo aquí a empresa, 150 plazas. Levamos xa ano e pico, 2 anos, non? Con estas xestións, a xestión non veñen dun día para outro. E, bueno, chegamos a isto que é, digamos, a porta de inicio. O proxecto nace da iniciativa privada. Ademais de albergar 150 usuarios, a residencia incluirá módulos de convivencia de xeriatría, área de servizos sanitarios e amplas zonas axardinadas. A inversión aproximadamente rondará os 10-12 millóns de euros, polo tanto é unha inversión importante. Serge fai unha aposta importante por Valga e por Galicia, quer dicir, somos unha empresa de capital 100% galego, e queremos seguir crecendo en Galicia, onde creemos que fan falta moitas máis plazas residenciais. Unha parte das prazas serán públicas, aínda sen concretar o número, grazas á colaboración da Xunta. Dende logo a Xunta de Galicia vai a respaldar este proxecto, imos a facer tamén apoiando económicamente a todas as persoas que ingresen en este centro residencial e tamén dotando a este centro de novas prazas públicas para todas as persoas que poidan acceder non a este servicio residencial que necesitan, que merecen e sobre todo un servicio residencial que vai a estar moi preto da súa casa, dos seus familiares, dos seus amigos. A conselleira destacou tamén o carácter pioneiro deste proxecto. Contempla unha unidade para a formación e investigación na recuperación de ictus en colaboración coas universidades galegas. Este centro tamén albergará ese centro de investigación xunto coas distintas universidades de Galicia para continuar investigando na recuperación do ictus, co cal é un servicio máis do que vai a contar Galicia, do que nos sentimos orgullosas e continuar sempre mellorando tamén a calidade de vida de todas esas persoas que padecen ictus. É un centro de investigación e atención á dependencia. Trátase, polo tanto, non solamente dun centro residencial de 150 prazas, sino tamén de un centro que vai contar con aulas de formación, que vai a vencellarse cas universidades e que, de alguna maneira, vai a ser un polo de innovación para Valga e para Galicia. A previsión é que as obras arranquen neste 2026. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, falamos da sexta edición da Copa Ribadumia, que vai traer ata a localidade 90 equipos de todo o mundo. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Concello de Ribeira avanza no seu obxectivo de mellorar a mobilidade a través de infraestructuras como o carril bici de Palmeira. A alcaldesa mantivo un encontro cos afectados para recoller as súas inquedanzas que serán trasladadas agora á Axencia Galega de Infraestructuras.
O proxecto do carril bici entre Corós e Palmeira vai moito máis aló de dotar dunha alternativa de mobilidade a peóns e ciclistas, posto que contempla a humanización da contorna, a ordenación de usos e a mellora das comunicacións. O Concello de Ribeiras xa mantivo unha xuntanza cos afectados na busca de recoller suxestión e inquedanzas que poidan matizar o proxecto. Entre as propostas que se pretenden implementar e que serán trasladadas á Axencia Galega de Infraestructuras figuran a reducción da velocidade máxima permitida, así como medidas de calmado de tráfico nas interseccións. Melloraremos pois todo o que é a iluminación, melloraremos a sinalización, todo o que poida facer que os veciños se atopen máis tranquilos unha vez que salan das súas vivendas, aínda que eu creo que este carril bici vai a dar accesibilidade, vai a dar seguridade en moitos tramos desa estrada onde a día de hoxe teñen beirarrúas de apenas 40 centímetros. Polo tanto, creo que imos a gañar todos, peatóns, ciclistas, veciños, e que estou segura de que unha vez que remate a obra, pois todos estaremos moito máis tranquilos e moito máis satisfeitos co resultado. Vamos a tamén a executar un compromiso que tivemos ca veciñanza, un compromiso de manter unha xuntanza coa AXI para facerlle unha proposta, non, de cambiar un pouco tamén o que é pois esa visión da estrada, unha estrada na que nestes momentos é unha vía interurbana, na que hai que circular a 70 km por hora, e na que, efectivamente, botamos de menos que, sobre todo nesas interseccións, non? Neses cruces, pois o primeiro vai hacia o camping de Coroso, o segundo vai casi na Cafunda hacia Riazor, que poidamos contar pois con algún tipo de calmado de tráfico, con algún tipo de paso elevado no que non só as bicis que discurran polo carril bici poidan cruzar de lado, sino tamén os propios veciños. Ademais, para compensar a supresión de espazos de estacionamento que contempla o proxecto, o Concello iniciou os trámites para o alugueiro de varias parcelas próximas ao cemiterio de Palmeira. Temos xa 2 fincas comprometidas para alugar nese entorno do cemiterio e da C305 na parte alta, e estamos pois tratando de ver se conseguimos algunha máis, algo que vai a dar pois servicio non só a eses aparcamentos que se eliminen, sino tamén ao que é pois esa contorna do cemiterio onde cando digo hai pois se celebran os difuntos ou hai algún enterro, funeral, etc. É verdade que ali costa moitísimo aparcar e, polo tanto, vamos a dar resposta pois tamén a esa demanda veciñal. O orzamento de licitación da obra ascende a preto de 600.000 euros financiados cunha chegada á Fundación dos Ferrocarrís Españois. Unha vez iniciada a obra, o proxecto contará cun prazo de execución de 6 meses. A Pobra volverá a converterse esta fin de semana en sede internacional da odontoloxía coa 20ª edición do Congreso de Profesionais organizado polo Atlantic Dental Institute. Un ano máis, a cita reunirá a centos de especialistas non só de España, senón de outros países europeos para presentar as principais novidades no ámbito da implantoloxía. Xunto co organizador do evento, Gonzalo López Castro, completan o programa de conferencias os doutores Vicente Berbís, Margarita Vázquez e Giulio Rasperini. Todas as sesións desenvolveránse o sábado no Teatro Elma, aínda que a xornada previa terá lugar un taller práctico nas instalacións do Atlantic Dental Institute. A principal novidade desta edición é a incorporación do grupo internacional Straumann como socio patrocinador. O Concello de Boiro abriu o prazo de presentación de solicitudes e comunicación das cacharelas que se realicen na noite de San Xoán, tanto en terreos públicos como privados. No caso dos espazos públicos, xa están delimitados eses puntos, polo que deberá consultarse previamente co Departamento de Medio Ambiente antes de realizar a solicitude. As autorizacións permitirán as cacharelas a partir das 6 da tarde do día 23 e deberán quedar totalmente apagadas antes das 6 da madrugada do 24. Os responsables deberán ademais adoptar as medidas preventivas e de seguridade exixidas, evitando prender lume a menos de 15 metros de edificacións, instalacións ou árbores e non exceder os 2 metros de altura e 3 de diámetro. O prazo de solicitude estará aberto ata o 19 de xuño e pode realizarse no Rexistro Xeral ou mediante a sede electrónica. 90 equipos participarán na sexta edición da Copa Ribadumia. Os partidos da categoría infantil disputaránse os días 12, 13 e 14 deste mes, mentres que os benxamíns competirán os días 19, 20 e 21. O torneo traerá ata Ribadumia combinados de todas as partes de España, pero tamén terá unha destacada presenza internacional. Este ano estrease México coa participación da selección da Copa de Aguascalientes. En conxunto, agárdase que a Copa reúna no municipio máis de 5.000 persoas.
Sexta edición da Copa Ribadumia. O torneo reunirá 90 equipos das categorías sub-14 e sub-10. Un evento que sitúa o municipio a altura de grandes cidades como Madrid, Barcelona, Santander, Bilbao ou Donostia. A explicación é sinxela. Pódese organizar gracias ao esforzo, ao riesgo que asume un club modesto, neste caso o Club Deportivo Ribadumia, e o bo facer de todos os seus socios, simpatizantes. Os días 12, 13 e 14, 36 equipos daránse cita na categoría infantil. A quenda dos benxamín será os días 19, 20 e 21, reunindo 54 equipos. A previsión é que por Ribadumia pasen en total unhas 5.000 persoas. O Concello de Ribadumia, sempre que poidamos, vamos a estar aí, porque este evento genera, primeiro, un movimento deportivo moi importante. E o Concello de Ribadumia, ademais, queremos trasladar sempre este tipo de eventos ao turismo, non? Nos, ese binomio deporte-turismo para nós é algo moi importante. Estamos falando de que veñen 90 equipos. A Copa Ribadumia reunirá multitude de equipos de toda España. Terá tamén unha destacada presenza internacional. Este ano, como novidade, incorpórase a selección da Copa de Aguascalientes en México. Estiveron en Ribadumia, estiveron na comarca na Mancomunidade do Sanés, son presidente tamén da Mancomunidade do Sanés, os recibimos allí, creo que marcharon encantados. Vamos a ver si ven a gobernadora e a alcaldesa de Aguascalientes, que nese tramo estamos. Bueno, sería unha ilusión que pudesen vir, sería, efectivamente, ojalá poidan vir. Miguel Vázquez e David Gómez Cheri, históricos capitáns do Ribadumia, serán os padriños desta edición. A primeira Copa Ribadumia estuve de entrenador, agora estar aquí de padriño é un orgullo. É o único que vos podo decir a familias, xogadores, entrenadores, que disfrutedes do torneo e que, sobre todo, que disfrutedes da experiencia, porque este tipo de torneos fan equipo e fan familia. Despois de votar aquí 11 anos, despois de votar aquí 11 anos sendo de padrón, pois para mí é un orgullo estar aquí e ser partícipe desto. Aos nenos, disfrutade do torneo, seguro que o pasaredes moi ben e guardaredes un gran recuerdo da vosa participación no torneo. A Copa disputarase nas instalacións do campo da Senra. O Porto do Son acollerá este domingo unha proba da Liga Galega de Andainas. A organización, a cargo do Club Trabandainas, agarda reunir a preto de 700 deportistas nas dúas categorías da proba, que se divide nunha andaina longa e outra curta. A proba, que se celebra este domingo día 7 no Porto do Son, forma parte da Liga Galega de Andainas, homologada pola Federación Galega de Sendeirismo. Constará de dúas distancias, unha máis exixente de 25 km con suba ao Monte Enxa e outra dun nivel máis accesible. A de 25 km é un poquinho máis exixente de cara un poquinho máis aos intrépidos, porque unha vez que iniciemos a andaina, pois supón unha subida ao Monte Enxa. Unha vez feito isto, xa só nos queda camiñar por terrenos chans e por a zona da costa. A ruta é preciosa. Vamos a ter zonas de monte e zonas de praia. A de 15 km vai a ser un poquinho menos exixente para que poidan acceder a ela calquer persoa que queira iniciarse dentro do sendeirismo. Vai a ser moito máis chan, non ten estas subidas tan exixentes, e logo regresaría tamén desde o Castro de Baroña hasta Porto do Son, hasta o punto de saída que é a Casa da Tarela, todo por a zona de costa. Dende o Concello do Porto do Son reafirman a súa colaboración con este tipo de iniciativas que non só fomentan a práctica deportiva e un estilo de vida saudable, senón que tamén contribúen a dar a coñecer a riqueza paisaxística e patrimonial do municipio. Dende o Concello apostamos decididamente pola promoción deste tipo de actividades, sinalando a importancia que teñen estes eventos no desarrollo turístico da comarca e de Porto do Son en particular. Que calquera das dúas rutas permitirán descubrir a beleza do noso concello, combinando a costa, o monte, os ríos e o patrimonio. Os interesados en participar poden realizar a súa inscripción na web cronotec.es. Dende o Club Trabandainas agardan roldar os 700 participantes. O Concello de Noia celebrará o sábado 13 de xuño a Berberechiña Fest. Trátase dunha xornada lúdica e reivindicativa para visibilizar os dereitos do colectivo LGTBI a través de diversas propostas. A
A primeira edición da Berberechiña Fest encherá a noia de cor o vindeiro sábado 13 de xuño. A programación desta festa pola diversidade arrancará pasadas ás 11 da mañá coa lectura do manifesto a cargo de Jerry Noia, seguida da Festa da Tortilla e sesión vermú. Pola tarde habrá actividades como un maribingo, obradoiros de foliada, tamén actividades para nenos e nenas e un obradoiro de baile tamén tradicional. E despois pola noite, sobre as 8 da tarde, máis ou menos, volverá Jerry outra vez a tocar. Temos dous grupos que son moi coñecidos a nivel galego, que son Haydn e Monte da Pena. Esta xornada enmárcase nunha programación máis ampla na que o Concello colabora con outras entidades e centros educativos para reivindicar a diversidade sexual durante todo o ano. Esta festa solo en principio de outras cousas que se van facer, porque tamén vamos a facer unha obra de teatro día 14 relacionada coa sensibilidade LGTBI+. Tamén hai unha exposición no casino, outras charlas que temos previstas nos institutos, en fin, unha serie. Tamén van a colaborar o club de lectura e a biblioteca con lecturas relacionadas. Hai un programa un pouco que fora da festa en si mesma que pretende que isto non sexa só un día, que teña continuidade e que este presente nas nosas vidas para normalizar esta situación. Ademais do seu carácter reivindicativo, a Berberechiña Fest terá tamén unha componente social, posto que os fondos recadados na Festa da Tortilla serán destinados á Cruz Vermella. E aí están a ver o cartel da Ruada das Gotas que se vai celebrar en Ribadumia os días 20 e 21 deste mes de xuño. O deseño e obra do ilustrador Ismael Álvarez, co que se reivindica a diversidade sexual tamén no rural. A programación deste ano inclúe un xantar, un concurso de tortillas e tamén unha chea de actuacións musicais. No cartel atopamos nomes como El Nido, Mari Carme, o Xoán, as Titiriteiras, a agrupación músico-cultural de Ribadumia e tamén a esta que estamos a ver, a pontevedresa Sheila Patricia. Precisamente cun dos seus temas que de seguro a soar na Ruada das Gotas en Ribadumia, rematamos por hoxe as novas do día. Axeitosa, axeitosa, na, na, na. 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 Digo che que eu son que marca o compás. 1, 2, 3, abridemos paso que estou a chegar. Sei que non podes deixar de mirar. Non. Pois mira, este movimento é sensacional. Móvete lento, móvete lento. Será máis fácil facelo no primeiro intento. Só tes que bailalo, só tes que fluir. Deixa teu corpo entrar neste beat. Ela sae cada rúa, ninguén sabe onde vai. Ela chamanlle, non lle deixan de chamar. Axeitosa, axeitosa, na, na, na. Axeitosa, sei que non podes deixar de cantar. Axeitosa, axeitosa, na, na, na. Axeitosa, axeitosa, na, na. Viran falar do que esperan de min, dun modelo, dun xeito que deba seguir. Creerán que me coñecen, que poden xulgar o meu look, meu cabelo ou este cantar. Pero dalle morena, que todas xuntas facemos la festa. Dalle morena, deixa que miren que todo se pega.